Chámanme Peneda, nome que me puxeron nada máis nacere, porque érache moi pequerreche. Cheguei ao mundo o 11 de dicembro de 1911. Xa non choveu dende aquela. Dende moi nova tiven que traballar arreo, primeiro nas veigas, e ir á herba pas vacas. Daquela non tiñamos as máquinas de hoxe en día, todo se facía á man. Se coller a erva, sachar o millo, ir ao monte co carro a buscar o toxo, os pendóns do millo. Cando íamos a traballar ás veigas, máis arredadas da casa, había que levar a comida. Lembro que miña nai facíanos os buñuelos, sen ovos, feitos con agua. Botábanlle azafrán para que aparentara de cor amarela, pois os ovos había que leválos á praza a vender. Pouco tempo fun á escola de doña Pepita e de doña Josefina. Non todos os días, pois o traballo era o primeiro e todos tiñamos que traballar para ter que comer. Iso sí, aprendín as 4 regras. Aqueles eran tempos de fama. Aos 6 anos collín un tifus. Levaba baños de agua quente nunha bañeira de pau que tiñan os señoritos, que na nosa casa nunca tal viramos, e despois enrollábanme nunha sábana de liño. Pasei 3 meses na cama e despois tiveron que ensinarme a andar de novo. Lémbrome de que me cortou o pelo cando me levantei da cama. Foi o difunto de Bilú, na pedra do canastro que tiñamos na casa, e tamén me lembro da primeira comida que me deron. Foi unha xoia que pescara Juanito de Carlos, e aos poucos días morreu, xa que estaba moi enfermiño. Sendo moza, adiqueime a traballar no mar. Íamos ás ostras, na ría, en Ponte Sampaio, había tal cantidade que non tiñes nin por donde andar. Se as verades daquela, que envexa iades a ter. Metíamolas nun saco e a vender a Vigo. Había tanto traballo que os camións que levaban os mariscos para Alfageme e outras fábricas facían cola para cargalos. Tamén traballei cargando cestas de peixe para levar a vender á praza. Daquela pagaban 6 patacos por levar a cesta dende a estación á praza. E que dicir das lanchas da area? Que traballiño pasamos. Os homes paleaban a area e as mulleres a descargar as lanchas a cestos. Tiven un posto na praza en Ponte Sampaio. Alí vendía o pescado que ia a comprar a Marín e tamén o da ría que pescaban os mariñeiros da zona. Aos 20 anos caseime, ai se o sei agora. O día 29 de Santiago fago 76 anos de casado. Sacamos adiante con moito traballos e sacrificios 2 fillos, Hipólito e Rafael, que encheron a casa de netos. Que alegría cando veu o primeiro. E foi doble a alegría cando chegaron os bisnetos. Non me canso de contarlle aos netos e aos bisnetos a vida tan dura que me tocou vivir, esperando que aqueles tempos non volten aos meus ollos e nos volvan a ver.